castaña, do chan se apaña, metida en ourizo, non é unha patraña. Magosto, magosto, non vayas co posto, leva castaña, se alegre ese corvo. Castaña, castaña, do chan se apaña, metida en ourizo, non é unha patraña. Magosto, magosto, non vayas co posto, leva castaña, se alegre ese corvo. Daño solleiro, despois de ben secas, mete yo dente, ponas o lume para que estean ben quentes. Despois dun tempiño están preparadas, comemos castañas, castañas asadas. Tamén é costume furar a tixola, abrasar as castañas, a tixola mola. Hai outros que queren facelas cocidas, fiuncho e cachelos, castañas fervidas. Non hai desperdicio, non perdas o tempo, tan só hai que poñer en bo uso o peteiro. Deixádeme agora que convide eu, castañas, castañas, non sexas baldreu. Para as persoas con celiaquía ou intolerancia ao gluten, que
propia castaña, a farinha de castaña carece totalmente ese conxunto de proteínas que supón o gluten que tanta reactividade xenera nos organismos desas persoas sensibilizadas á súa presencia desde un punto de vista inmunitario. E que o mismo ocorre no caso das farinhas de maíz ou das farinhas de arroz que tamén carecen deste tipo de gluten. Que se facía antigamente cando as castañas, digamos, se pasaban de grado de desecación para comelas crúas, non había outra forma máis que moelas para facer farinha e con ela pois facer pans, facer produtos de panadería ou padería, elaborar con eles ese tipo de produtos para desaproveitar as castañas. E antigamente tamén se facía un proceso que hoxendía é un dos produtos gourmet ou así, digamos, máis glamurosos, máis caros que podemos atopar da castaña nos supermercados ou nos mercados, que é o marrón glacé, que non é outra cosa máis que a castaña cocida que se recobre con unha, ou ben con azucre, ou ben con mel, ou ben con a mestura de ambos, a que se engade pois, licores como brandy ou como coñá, pois, para aportar maiores matices, non? Maiores sabores a este posto, a esta sobremesa, que podemos atopar como sobremesa gourmet ou luxosa e que antes se empregaba como método de conservación para evitar que a castaña pois, se desecase ou perder a calidade ao longo do tempo se mantivera pois, no seu xeito axeitado. E dicir, non é algo de hoxe en día, xa é algo que viña de antes, o que pasa que antes non costaba ni a mitade do precio do que costa hoxe, basicamente porque hoxe requírese de maior elaboración e de maior proceso, por se aumenta o precio da súa elaboración. E remato xa este vídeo indicándovos que en Galicia temos unha indicación xeográfica protexida de castaña de Galicia, na que podedes atopar un montón de información sobre as castañas que hai no noso territorio, en a que veredes que, aínda que parece que non, hai moita variedade de castaña que se diferencia pola forma, polo tamaño, por como ten un piquiño para arriba, bueno, por un sinfín de disposicións do pericarpio que son dignas de ser consultadas. Deixo-vos por aí alguna imaxe para que podades observala. Con isto remato este vídeo, agradecendo-vos que cheguedes ata aquí, que o vexades, que o compartades, que lle dades ao Matapiolle se vos gustou, e que vos suscribades se ainda non estades suscritos para que saber, coñecer, aprender todas estas cousiñas que acontecen nos fogos, nas cociñas ou nas celebracións máis sinxelas, máis populares da nosa Galicia e, por suposto, dadelle a campainha se queredes pois, estar enterados ou ao día dos novos vídeos que vou subindo e que vou compartindo con vos. Grazas de novo, como sempre, e vémonos no seguinte. Decalogo a todos!